Colectivos contra mina de Sanfins reúnense en muros para volver a pedir a Augas de Galicia que revogue autorización. Fue durante un debate organizado por la Asociación Cuadrilla de Pepa Aloba en muros donde la plataforma contra los vertidos de Sanfins cifró en 30 millones de euros o canon anual que está obligado a pagar a empresa mineira que opera en la Usame. O acto desta fin de semana estivo presidido pola alcaldesa María Lago, en tanto Rogelio Santos en representación de Plademar como Joam Evans de Coloixistas en Acción, exixiron asunta xunta que poña fin aos vertidos ilegais obrigando a empresa a selar a explotación mineira nun debate moderado por Domingo Guerra, en o que tamén interviu a psicóloga muradá María Dosil. Advirten que no caso de permitir que a situación de contaminación continúe, emprenderán novas accións xurídicas contra os funcionarios e autoridades responsables. Nesta liña, as confrarías e organizacións ecoloxistas se apresentaron sendas denuncias penais por presuntos delitos contra o ambiente e de prevericación estando abertos varios procesos nos sulgados de Noia e de Santiago.